Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Sexan benvidos unha semana máis a este Verán Verán, o seu programa producido e realizado polo canal Rías Baixas e no que tamén colaboran outras canles de carácter local das que lle daremos conta aquí neste espazo. Hoxe, como cada semana, tomamos como escenario as rúas da cidade de Pontevedra, que, por certo, e ata este domingo están inmersas nas súas festas da peregrina. Pois ben, dende aquí falaremos de numerosos asuntos, entre eles estaremos na Festa da Auga de Vilagarcía, tamén estaremos na feira tradicional de Caldas de Reis. Estará connosco a candidata á presidencia da Xunta polo BNG, Ana Pontón, tamén o gran Pepe Solla e o triatleta Iván Raya. Todo isto e moito máis neste Verán Verán. Antes de nada, lembrarlles o noso Facebook, tomemos a nota, facebook.com/programa Verán Verán. E agora sí, tomen asento, collan forzas, porque xa comezamos. E como ben saberán todos vostedes, este Verán Verán é un programa do máis refrescante. Pois ben, que mellor que iniciar este espazo que falando de reportaxes refrescantes, que achegándonos ata a Festa da Auga de Vilagarcía, xa que o San Roque, como ben saberán, é unha festividade que se celebra en multitude de vilas galegas. Pois ben, nos queremos centrarnos nesta, na capital Arousá. Ata ali xa chegou o noso compañeiro Fernando García. Chegar a esta festa chegou ben sequiño, pero na seguinte reportaxe imos a ver como rematou a cousa. Un ano máis estamos na Festa da Auga de Vilagarcía. Xa ven como está o ambiente aquí, todo o mundo está seguindo a procesión co San Roque. Nuns intres empezará a caer auga de todas partes, dos balcóns da xente, pero para eso falta un anaquiño. Continuamos coa procesión. Aí bailando ao ritmo da vosa música. Bailando ao son do Paso de Triunfo, que é o máis importante, que soy un ano máis en Vilagarcía. Hai que saltar, hai que bailar con San Roque. Outro ano máis aquí. Outro ano máis. Que, como está sendo de momento? Está sendo estupendo, moi tranquiliño por ahora. As 12 mollámonos todos. Pero cando se meta o santo, non? Cando se meta o santo, efectivamente. Boas, ti que, axudando aquí ou non? Aquí, axudando, contribuindo. Pero, que vas aquí de relevo deste home? Jefe, este ritmo que leva San Roque. Paso doble triunfo. O paso doble triunfo ten que ir para arriba sempre. Ten que ir bailando ata a igrexa. Hasta a capilla. Ata a capilla. Sí. Estos fai máis de 150 anos. E ti eso que lle marcas o ritmo? Un deles. Celebrando que San Roque entre na capilla dunha maneira moi religiosa. Son miras que é moi bonito isto. Está todo o mundo cantando o himno galego. Pois sí, é unha tradición que se canta, é normal, somos galegos e temos que cantar o himno. Bueno, e agora, cando San Roque se meta na capela, que vai pasar? Pois agora Leo Basi creo que vai dicir as palabras máxicas donde vaise montar unha tromba de agua aquí impresionante. Entonces é mellor que tapedes a cámara e ti recolla o micro. O sea, que todo o mundo a mollarse. Sí, perfectamente, todo o mundo. Non queda ninguén seco en Vilagarcía. Vanse mollar todos aquí porque fallo falta moita agua esta xente. Botándolle agua a caldeirazos, pero
xente que está sempre seca. Os que están Somos secos. mollados, ti estás mollado. Mira para aquí como estou xa. Eso que acabamos de empezar. Este tamén está mollado, caralho. Oye, este coche. Non vin despreparado. Home, aló. A ver, que sale o conductor, ven para acá. Manolo, ven. Fala aquí un pouco, cholo, fala. A ver, os de sempre. Que os de sempre, fala con él, mira, estos son os de sempre. Oye, vaya corpo, Me cago en Dios. Oye, cantos anos fai que vindes á festa da auga? Moitísimo, 22 polo menos. 32. 22 anos vindo, e cada ano cunha cousa nova. É tan pequeniño e xa aquí mollándose. Hombre, hay que probar, ¿no? Hai que xa metelo aquí na festa da auga para que empece, non? Sí, sí, xa desde pequeña. Silvana, a festa da auga continúa en Vila García porque isto non remata hasta dentro dunhas cuantas horas, pero nós xa estamos, como podes ver, empapados. Vamos a retirarnos, a poñernos un pouco ao sol porque xa nos está empezando a coller o frío. Como era de agardar, Fernando rematou, como cada ano, empapadiño nesta festa da auga de Vilagarcía. Nos seguimos con máis asuntos neste verán. Falamos agora dun tema que gusta moito neste espazo, como é a gastronomía. Concretamente, falamos da 54 edición da Festa do Polvo de Carballiño. Ata alí xa chegou a nosa compañeira de Telemiño, Tamara Pérez, que nos trouxo a seguinte reportaxe. Hola a todos, amigos telespectadores de Verán. Segunda quincena do mes de agosto, Galicia inteira está ateigado de festas, pero no noso caso, aquí estamos no Parque Municipal de O Carballiño porque se celebra por fin a tan ansiada e esperada Festa do Pulpo, que por certo esta non chega a súa edición número 54. Cal é o protagonista desta xornada, desta festa ademais declarada de interese turístico? Pois está clarísimo, o codiciado octópodo. Concelleiro de Cultura, Diego Fernández, me atopo agora. Moi boas tardes, Diego. Boas tardes. Eu quería falar desa semana que houbo, porque hoxe é o día grande, pero houbo moitos días con actividades lúdicas, deportivas, culturales e demais, non? Sí, a verdade é que estamos moi contentos. A xente está brallada co Carballiño, a xente que nos vai visitar, de feito, moitos nos preguntan se temos costa, porque realmente os poucas vilas de interior teñen a dinámica e a vida que está a ter o Carballiño últimamente. A hostelería está moi contenta, temos 100% de ocupación hasta no camping municipal, todos os hotéis. A verdade que está sendo un ano espléndido, estamos moi contentos, realmente pensamos que xa topamos o modelo do Carballiño, tentamos consolidar, fidelizar tamén a xente que veio ano pasado. Esa é a mellor publicidade que temos, que a xente ve un Carballiño, se atopa cómodo. Despois tamén temos moitas actividades singulares, como foi a música de sofá, onde poñemos diferentes sofás, como simulando como se fora un salón da casa, poñemos diferentes estilos de música, jazz, reggae, folk, e realmente eso é moi chamativo. Despois tamén temos outros temas que son singulares, que tamén son que a xente lle encanta, como é o récord que batimos este ano novamente, o maior prato do pulpo do mundo, onde se coceron ao redor de 750 kilos de pulpo, e realmente, pois, éxito tras éxito é o que estamos a vir no Carballiño. Hoy le ha vuelto de repente. Por fin estou cun bo pulpeiro, con Quique. Moi boas tardes, Quique. Hola, que tal? A min é que se me van os olliños por este cefalópodo riquísimo. Eso está boísimo, este é o mellor do mundo. É o mellor do mundo, pero eu pregunto, por qué? Por que o pulpo do Carballiño ten fama de ser o mellor do mundo? Cal é o seu segredo? O segredo é sempre a calidade, de primeirísima calidade. Os pulpeiros todos do Carballiño, todos temos o mellor pulpo que se pode traer. Nós traballamos sempre con o mellor pulpo. Sobre todo, como a todas as cousas, ao ter boa calidade, tes bo produto e tes boa fama. De sus montes y aldeas, de los años de su infancia, bebiendo el aire de sus riberas, llorando. Desde aquí de Carballiño, saberedes ese refrán que di que para pulpo, pan e viño, o Carballiño. Eu non é. Exacto, eso é moi certo, moi certo. Aquí en Carballiño, todos os anos, disfrutamos da festa do pulpo, deste gran viño, o Pazo Tizón, no meu caso, e tamén deste gran pulpo que sabe moi ben e non se fai en mellor sitio que aquí. Galicia! Cada día máis linda, cada día mellor e mellor, cada día máis linda, cada día mellor e mellor, cada día máis linda, cada día mellor e mellor. ¿No va a dar el pulpo? No.
todavía no. No, porque todavía no nos lo han servido, pero estoy segura de que va a estar muy rico. Hijo de gallegos, mis suegros gallegos, no había mejor destino este verano que Carballiño para comer el pulpo en la fiesta del pulpo. Si por tu sangre, si por tus venas corre sangre gallega, estoy seguro que no es la primera vez que comes este pulpo. No, no es la primera vez y te puedo prometer que no será la última. ¿Por qué? ¿Qué tiene este pulpo? Bueno, pues tiene las raíces gallegas, tiene el sabor del mar, tiene el sabor de la tierra, de la morriña. Cada día máis linda, cada día mellor e mellor. De verdad pensabades que eu me iba a ir para casa sin probar o codiciado pulpo de Carballiño? Que enganados estabades. Moi aproveitos a todos festeiros. Moitísimas grazas a nosa compañeira Tamara Pérez dende Telemiño e bo proveito, hai que ver a pintaza que tiña ese polvo do Carballiño. Nos seguimos agora falando de máis asuntos, cambiamos de tema, deixamos a gastronomía para falar de política, falamos de política dende esta Praza da Verdura de Pontevedra coa candidata á presidencia da Xunta de Galicia do Bloque Nacionalista Galego. Ana Pontón, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco e hoxe, che parece, falaremos de política, pero queremos coñecer de algún xito o lado máis persoal, non? Da candidata do BNG á presidencia e imos a falar de Sarri, imos a falar de cando eras pequeniña, Ana. Ti con que soñabas ser? Porque iso de ser política cando eres pequeniño, creo que non, non? Pois non, se te digo a verdade, mellor non mo crees, pero eu quería ser xornalista e teríame encantado ser corresponsal de guerra. Corresponsal de guerra de pequeniña querías ser? Sí, eu creo que era porque vi as películas, non? Entón aí daban unha imaxe un pouco idílica do que era a profesión de xornalista e en concreto de ser corresponsal de guerra que hoxe non me gustaría estar aí, a verdade. Bueno, Ana, quen che diría por aquel entón que no ano 2016 ias a ser candidata á presidencia da Xunta polo Bloque Nacionalista Galego, non? Bueno, non o pensaría nin naquel momento, nin o mellor se mo dis aí 2 anos, tampouco. Bueno, pois imos a falar tamén cando tiñas 16 anos. Comezas o teu percorrido no Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Contanos un pouquiño, como comezou esa relación co BNG? Pois eu sempre tuve moita inquietude por cousas distintas, por participar en, por exemplo, en grupos culturais, que xa de moi nova, pois tamén no instituto tiñamos unha asociación que facíamos unha revista e tiña así moitas inquedanzas por colaborar, por cambiar as cousas e descubrín que era nacionalista, entón, se era nacionalista tiña que ser do BNG, non había outra opción. Comezaches no BNG, moi noviña, facendo os teus primeiros piniños. Eu pregunto, a política engancha como outras moitas cousas, como o deporte, como quen lle gusta a gastronomía, é algo que engancha dende nova? Bueno, creo que a política é fundamental na vida das persoas porque ao final, pois, poder ou non camiñar por unha rúa, ter hospitais, sanidade, moitas das cousas que nos condicionan no día a día dependen da política. Eu creo que engancha non no sentido de ter un cargo institucional, sino de aportar desde un grupo para cambiar as cousas, que iso é ao final pois o que representa participar nunha organización política para mí, nunha organización ademais como o BNG, pois que ten un programa que non é para xestionar o que hai, sino realmente para que se produzan cambios a favor de Galiza, a favor dos galegos e das galegas. Falamos justamente desa idade, con 16 anos, o decías antes, non? Comezas a tu andaina no Bloque Nacionalista Galego. Dende ese comezo, Ana, tes claro que o teu partido vai a ser por sempre o BNG? Sí, clarísimo, vamos, eu son nacionalista e creo que o BNG é un instrumento útil para poder mellorar as cousas, para que Galiza avance, para que os galegos e galegas teñamos máis oportunidades e creo que cando non ten convicción nas súas ideas, pois as defende e eu, para min, o Bloque é a miña casa, é a miña familia e creo que ademais é importante e ten aportado moito a este país e temos moito que seguir aportando, non? De feito, vemos como hai forzas políticas que veñen e van e aí vemos unha organización que leva sempre 30 anos onde se nos poden criticar moitas cousas porque todo é criticable e sempre cometemos erros, pero que me parece que todos os galegos e galegas recoñecen que o BNG sempre foi útil para que Galiza avanzara. Bueno, falamos das alegrías que pode dar a política e que seguro que dará, contanos un poquinho, a túa maior alegría, ademais desta, non? De ser candidata á presidencia da Xunta, que imagino que será unha alegría ben grande. Que alegrías che deu este partido na túa vida, dende os 16 anos que xa comezaches nel? É moi difícil... Foches ascendendo pouquiño a pouco, non? Bueno, é moi difícil saber cal é o punto exacto, pero, por exemplo, ese que estamos aquí nunha cidade como Pontevedra, pois a min Pontevedra tenme dado moitas alegrías porque o que demostra é a capacidade de transformación, de mellora que representa o BNG. Creo que temos unha cidade que cambiou e a mí o que me gustaría é que Galiza fora un pouco como Pontevedra. Bueno, falamos desas alegrías e falamos tamén de sinsabores, que seguro que a política tamén nos traerá algún momento, por así decirlo, pois un poquinho máis baixo que pasarás dentro do mundo da política, Ana, ou máis tristura, por así decirlo.
Bueno, eu creo que o momento máis triste, pero que hai que aceptalo porque son un resultado dunhas eleccións, foi cando quedamos sin representación no Congreso dos Deputados, porque me parece que eso históricamente vai en contra pois, do propio país, mas xa digo, hai que aceptar os resultados nas eleccións con, digamos, aquí deportividade, e o importante é tirar para adiante e pasar página. Bueno, logo falaremos destas eleccións galegas que temos a volta da esquina dese 25 de setembro, pero antes imos a falar de políticos ou político de referencia para Ana Pontón. Quen sería? Podemos decir máis de un, Ana? Imagino que terás a varios, non? Hai moita xente que podería nomear e sempre é moi difícil escoller unha persoa. Porque quedaría moitos fora, imagino, non? Sí, pero pois vou a escoller unha muller que creo que que sigue sendo moi importante, que é Pilar García Negro, unha referencia pois na defensa do país, do idioma, unha muller feminista, e creo que a veces sempre se pensa en homes e eu me gusta máis referenciarme pois tamén nas mulleres, que podía ser, digo Pilar, tamén hai outras mulleres importantes, pero ela, pois para min unha persoa que foi a primeira muller deputada do BNG, que abriu moitas portas, non? Que é unha muller moi loitadora, con moito espírito, con unha grande inteligencia e foi sempre unha referencia para min. E logo non imos a falar de referente, pero sí algún político fora do Bloque Nacionalista Galego que a candidata a presidencia valore especialmente, o que diga, pois mira, gústame a súa forma de traballar, como expón certos temas, algún político que valorarías positivamente fora do Bloque Nacionalista? Bueno, esta tamén é unha pregunta un pouco complicada, ¿no? Porque sempre cando tocas así, pero bueno, eu casi me vou a ir a outra nación sin Estado, onde a mí me gusta moito Oriol Junqueras, porque creo que é un home que é moi didáctico nas súas explicacións, que é un home moi dialogante e que vimos na última campaña, non? Pois que era unha persoa que tiña ademais un grande coñecemento da historia, non? Da política internacional e que, bueno, que creo que é unha persoa moi competente que ten moito que aportar. Bueno, pois ahora sí imos a falar desa precampaña na que xa estamos inmersos. Como candidata a presidencia do Bloque Nacionalista Galego, como é o día a día, como é xa o teu día a día, Ana? Imagino que será un non parar, non? Pois a verdade é que é bastante intenso, a pesar de que estamos no mes de agosto, levamos, xa claro, con varias eleccións e agora, pois xusto despois do 25 de xunio, do día que celebramos o Día da Patria Galega, pois casi foi a convocatoria, entón a verdade é que estamos todos os días, pois ven preparando a propia concepción da campaña, as ideas, non todo o que imos a lanzar logo nesos días, como tamén aproveitando para recorrer pois unha boa parte do país e realmente pois o que sinto é que xa non teño vida, pero bueno, tamén digo, bueno, non queda nada para o 25, penso que estamos ante un reto moi importante para o país e eu pois vou a dar o mellor de min e sempre cun sorriso que creo que é importante. Pois nese tempiño que temos libre, nesa precampaña, na campaña tamén, seguro que será ben pouquiño, con quen che gusta compartilo, non? O que che gusta dedicar o teu tempo libre, Ana? Mira, ahora mesmo, como teño tan pouco tempo libre, a verdade é que casi intento dedicarlle un pouco a miña familia, un pouco a miña parella, un pouco aos meus amigos, e se me queda un oco, pois facer un pouco de yoga, que sempre é moi relaxante e que é algo que bote de menos na miña vida. Bueno, pois falamos desa precampaña e falamos tamén da campaña. Comezará xa en moi pouquiño, estamos xa aí a volta da esquina. Como se organiza unha campaña para o Bloque Nacionalista Galego? Cal é a campaña que tendes na vosa mente de cara a este 25 de setembro, Ana? Bueno, pois vai ser unha campaña de rúa, de tú a tú, de escoitar, de falar, de dialogar, porque e tamén de explicar a nosa alternativa, por lo tanto vamos a estar moito na rúa e tamén pois vamos a ir a todas esas proxectos de empresas innovadoras que están apostando por crear no propio país, non? Por apostar por aí máis de Maisí, todo ese potencial que hai no país, nós queremos que se vexa porque Galiza ten moita capacidade para sair adiante e moita xente que ten grandes ideas e o que creemos é que se necesita un goberno que realmente aposte por esas ideas, aposte pola innovación e pola modernización do país. Bueno, falamos desta campaña electoral e eu quería falar deses resultados que agardamos dentro do Bloque Nacionalista Galego despois dese 25 de setembro. Falabas antes de algún xeito desa tristura, non? De non poder estar no Parlamento español despois desas elecciones, segundos comicios. Eses resultados, por así decirlo, malos, que xa o decides vos mesmos, poden ser extrapolables en unhas eleccións galegas ou non ten nada que ver, Ana? Eu creo que non ten nada que ver. Históricamente, nas eleccións galegas o BNG sempre tivo un moito mellor resultado que nas eleccións xerais e o que estou palpando na rúa é que tamén hai moita xente descontenta, non? Descontenta por o que está vendo na política estatal e tamén pois un pouco cansada, non?
dos líos de algunhas organizacións, das promesas non e da propaganda do goberno e que busca algo diferente. E nós estamos tamén nunha nova etapa e queremos abrir unha nova etapa para os galegos e galegas. Entón eu o que espero é que teñamos un moi bo resultado, porque ademais eso creo que vai a ser importante para que haxa un cambio real, unha reorientación tanto do que se refire ás privatizacións como aos recortes sociais, a aposta realmente por desenvolver o país e que ademais moitas persoas tamén o que ven é que no BNG teñen unha forza política sólida con un proxecto definido no que poden confiar. Ana, primeira muller candidata de momento destas eleccións, que significa para ti como muller ser candidata a presidencia da Xunta de Galicia? Mira, eu sempre digo que... Non sei na historia, Ana, que non me atrevo porque claro... Mira, eu xa iso que digo, que é unha denuncia, en primer lugar, da discriminación das mulleres e unha chamada de atención sobre o feito de que en pleno 2016 esa por primeira vez unha muller candidata a presidencia, a presidencia da Xunta. A mí me parece, bueno, pues que o que delata é que ese teito de cristal, máis que de cristal, parece de ferro, porque é moi difícil de romper, pero tamén o vexo como pues, un reto importante e unha oportunidade para que abramos espazos reais para a igualdade das mulleres, que creo que é moi necesaria. Eu estou cansada de denunciar a violencia de xénero, detrás da violencia de xénero está o machismo e, por lo tanto, que temos que romper co machismo. E eu sinto que formo parte desa xeración que impulsaron xeracións anteriores de mulleres moi loitadoras. Sempre penso na miña avoa, que foi, sempre digo, unha muller de aldea labrega, pero a primeira feminista que coñecín, e ela nunca se definiría como feminista, pero ela era feminista porque era unha muller, sabes, que recoñecía moito o traballo que facían, que non aceptaban que lle dixeran que ela non podía falar ou que traballaba menos que os homes, sino que se reivindicaba, e que detrás dela tamén foron outras mulleres empuxando, e as que estamos aquí pues, recollemos toda esa labor, e creo que temos a obrigación tamén de abrir un novo espazo onde non nos sigan prometendo a igualdade, sino que a conquistemos. Ana, estamos chegando ao final desta entrevista. Eu quería facerche unha serie de preguntas curtas para coñecer un poquinho máis, non, ese lado persoal da candidata a presidencia do Bloque Nacionalista Galego. En primeiro lugar, un lugar o que lle teñas especial cariño da nosa terra, un lugar onde perderse. Mira, eu podería decir que a mí sempre me encanta perderme na montaña e temos unhas montañas maravillosas, pero o meu lugar favorito é unha carballeira que está na miña aldea, que é nun lugar que se chama Penacova e que eu sempre iba ali de pequena a pensar. É así como un lugar máxico para min. Unha comida para Ana Pontón, a túa comida ou prato preferido? Mira que temos por aquí pretiño a Pepe Solla, a ver o que dice. Pois mira, eu para min un dos meus pratos favoritos é un sashimi dun peixe de ría deste país, que me parece exquisito. Un grupo de música, Ana? É moi difícil para min decir un, pero vou a decir que hai moitas mulleres en Galiza, en concreto 4 que eu admiro moito porque renovaron a música tradicional, como son Uxía Pedreira, Uxía Senlle, Guadi Galego e Mercedes Peón, que son, eu creo que 4 voces impresionantes que apostaron por desde a tradición innovar e que debían de ser unha referencia para todos e todas nós. Unha canción máis difícil todavía, non? Pois máis difícil, pero mira, hai unha canción que a mí me pon os pelos de punta, que é o Alaladas Mariñas, que me parece impresionante. Un libro, Ana? Un libro, pois eu recomendaría sempre en Galiza, porque hai que ler a Castelao. E xa para rematar, un desexo? Un desexo, bueno, pois eu desexo que pronto teñamos unha presidenta da Xunta. Bueno, pois con ese desexo nos quedamos e con ese desexo imos a brindar cun dos nosos patrocinadores, con Martín Codas. Antes imos dar paso ao noso compañeiro Alex García, que está na Praza da Ferrería con o noso grupo da semana, que é Pequena Gran Compañía. Quedan con eles, brindamos coa candidata a presidencia da Xunta de Galicia polo BNG. Ana, moitísima sorte. Gracias. Un placer. Hola Silvana, pois aquí seguimos na Praza da Ferraría traendo un pouco de música para os cidadáns de Pontevedra. E hoxe queremos traer algo diferente. Hoxe temos con nós a Gran Compañía, non é así? Contenos un pouquiño que é o que facedes. Bueno, pues nada, Alejandro, somos la Pequeña Gran Compañía, Sergio Ariel y Amor Herrera. Y la Pequeña Gran Compañía surgió hace 6 años ya, con el objetivo de un poco integrar dentro de un espectáculo la mayor parte de ramas del arte posible, ¿no? Y de hecho en esa época hubo teatro, danza, música, poesía, audiovisuales, incluso hicimos performance con pintura en directo, en fin, muy variado. ¿Qué pasa? Que con el paso del tiempo y los recortes, también nosotros tuvimos que obligarnos a recortar, y de los que éramos 6, ahora quedamos nosotros 2, que somos los fundadores, e intentamos hacer un poco lo mismo, pero algo más comercial y llegar un poco más a la gente. Pues
buscades en definitiva dar un show único, non? Exactamente, hacer algo que nos diferencie de los demás dúos que hay por ahí. E que a xente pues, interactúe. Exactamente, es muy interactivo, la gente participa mucho y el objetivo final es que se lo pasen bien. E aquí tamén temos con nós o outro fundador, non? Sergio Ariel. Hola. Contame un pouco cales son os novos horizontes que atravesa a compañía. Los nuevos horizontes que tenemos pensados son el CD en proceso, que está en camino ya, donde estamos tratando de grabar dentro del CD todas las canciones y todo el material que tenemos, que es muy ecléctico, hay de todo. Entonces metemos música en castellano, música en gallego, música en inglés, desde un fado, pasando por un tango, pasando por el típico rock, bolero. Tratamos de explotar, desde los lugares donde nosotros venimos, de explotar todo y ver cómo Galicia nos influencia a nosotros y cómo nosotros influenciamos a Galicia a nivel musical. Así que eso es lo nuevo, el CD. E o CD saldrá, pues... El CD, si tenemos suerte y todo camina sobre ruedas, para fin de año está listo y ya preparado. Bueno, pues agora tedes aquí esta praza para todos vos, para Muchísimas sorprender. Esperamos que o público pues, interactúe moito con vos. Veña, graciñas, sorte, chao. Black night is not bright. I don't feel so bright. I don't care to sit tight. Maybe I'll find on the way down the light that I'm free. Free to be me. Black night is a long way from home. I don't need a dark tree. I don't want a roxy. I can feel, I can see. Maybe I'll find on the way to the light that I'm free. Free to be me. Black night is a long way from home. Black night, I don't need black night, I can see. Dark night, maybe I'll find on the way to the light that I'm free. Free to be me. Black night is a long way from home. Agora, desde Pontevedra, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.